Golpe xudicial sen precedentes, o Tribunal Supremo condena ao fiscal xeral do Estado por revelar datos reservados, os da parella da presidenta madrileña Isabel Díaz Ayuso. Os maxistrados decidiron inhabilitar durante 2 anos a Álvaro García Ortiz, a máxima autoridade do Ministerio Fiscal. María Cheda, que outros detalles temos desta sentenza que acabamos de coñecer hai uns minutiños? Pois iso é unha noticia de última hora. Marta Darriba, o fiscal xeral do Estado, condenado, inhabilitado a 2 anos como fiscal xeral do Estado, tamén o pago dunha multa de 20 euros diarios durante 12 meses, tamén asume os custos do xuízo e ten que pagar unha cantidade de 10.000 euros a González Amador, a parella de Díaz Ayuso, por danos morais. Condenado o fiscal xeral do Estado, García Ortiz, por 5 dos 7 maxistrados da Sala do Alto Tribunal. A sentenza, dicimos que é unha noticia de última hora, aínda non está redactada. Cando así sexa, entrará en vigor esta condena. Por certo, todos os obxetos que se requeriron nos diferentes rexistros de todo este procedimento serán devoltos aos seus propietarios, agás os de García Ortiz, que serán destruídos. Pues el juicio ha terminado, visto para a sentencia. Unha semana despois, o Supremo conclúe o fiscal xeral do Estado cometeu un delito de revelación de segredos e condena a Álvaro García Ortiz a 2 anos de inhabilitación e unha multa de 7.200 euros. Como responsable civil deberá indemnizar a Alberto González Amador con 10.000 euros. García Ortiz foi o primeiro fiscal xeral en sentar no banco dos acusados. Sobre el pesaban as sospeitas de que filtrara un correo electrónico enviado á Fiscalía polo abogado da parella de Díaz Ayuso. Esas sospeitas confirmáronse en opinión do Supremo. A pena é moito menor da que pedían as acusacións particulares que reclamaban prisión. A sentenza non foi por unanimidade, foi por maioría de 5 dos 7 maxistrados que formaron o tribunal. 2 maxistradas anunciaron que formularán un voto particular. Entrementres, Santos Cerdán, o ex número 3 do PSOE, desfrutado o primeiro día fora da cadea onde ingresou investigado por presunta corrupción. Insisten que é inocente, mentres os seus compañeiros de partido marcan distancias con el. Santos Cerdán pasou a primeira noite en liberdade na súa casa de Milagro, en Navarra. Saiu en coche, pero non quiso parar para responder as preguntas dos xornalistas. Si o fixo nada máis saír do cárcere para referirse aos informes da UCO. Muchas mentiras y hay muchas manipulaciones. Onde el ve manipulacións, o PSOE ve isto. Son unos indicios sólidos. Indicios sólidos que os pillou por sorpresa, din. Nos sentimos muy decepcionados y nos sentimos muy impactados. Santos Cerdán ameaza con falar. Los próximos días no se preocupen que hablaré con todos. Pero no PSOE non temen nada. En este momento no tenemos ninguna información que pueda comprometer al partido. Están tranquilos como no PNV, que segundo a UCO propuso varios nomeamentos a Santos Cerdán cando negociaban co PSOE a moción de censura a Rajoy. Nosotros estamos absolutamente tranquilos, ¿no? Y tampoco nos van a amedrentar 4 titulares sin ningún rigor. En decembro, Santos Cerdán terá que responder as preguntas dos senadores na Comisión de Investigación do caso Coldo. ¿Quién daba las órdenes? Porque ya sabemos que Santos Cerdán es el 2 del sistema corrupto y Pedro Sánchez es el 1. Este xoves tocoulle o tesoureiro da asociación que recadou cartos para as primarias que gañou Sánchez. Ningún euro foi pro PSOE, dixo. Absolutamente ninguno. Tamén hai novidades para José Luis Ábalos. A acusación popular que leva o PP reclama para él 30 anos de prisión, os mesmos que pide para Koldo García. Tamén hai novidades para José Luis Ábalos. A acusación popular que leva o PP reclama para él 30 anos de prisión, os mesmos que para Koldo García. En estes furgóns que van ver pasaban a disposición xudicial esta mañá os 5 detidos en Almería no caso Máscaras, polo suposto cobro de comisións ilegais a cambio de contratos públicos. Entre eles están declarando o vicepresidente e o vicepresidente da Deputación, que xa foron expulsados do Partido Popular. Durante os últimos 2 días, a UCO realizou unha dúcia de rexistros en distintas sedes da Deputación e tamén en domicilios particulares e empresas. Hai 14 investigados e 7 empresas presuntamente implicadas.
E en Valencia hai data para celebrar o pleno de investidura do novo presidente da Generalitat. Vai ser o xoves da próxima semana, o 27 de novembro. O popular Juan Fran Pérez Llorca ultima o acordo con Vox para poder sair investido. Esta era a imaxe precisamente de Valencia e non a primeira que lles ofrecíamos. O presidente da Xunta reclama investimentos para a conexión por AVE de Galicia con Portugal. O Ministerio prorroga un ano máis os informes sobre a saída sur de Vigo. Alfonso Rueda advirte que non é viable o prazo de 2030 que deu o Ministerio. Imos ser realistas, imos poñer unha data xa definitiva, non é enganar a xente, sempre dixemos que o ritmo que se vai antes do 36, 38 non vai estar, por lo tanto, de nada sirve facerse trampas a nós mesmos, como intenta facer o Goberno Central. Eu pido, dunha vez, un compromiso con Galicia, como están tendo con outros lugares. As taxas aeroportuarias van subir por riba do 6% o próximo ano en España. É un ditame da Comisión Nacional de Competencia. A ENA publicará incrementos a partir de marzo do ano que ven. O anuncio chega nun contexto no que compañías como Ryanair deciden irse de aeroportos como os galegos, alegando precisamente as altas taxas que o goberno lle impón no noso país. O aumento do ano que ven repercutirá lóxicamente no prezo dos billetes que pagamos todos os consumidores á hora de viaxar en avión. E o Executivo lanza unha segunda proposta para os funcionarios. Son subas do seu salario dun 11%, para os funcionarios, unhas subas que executaría entre este ano e o 2028. Esa é a proposta do Ministerio de Función Pública que se está nestes momentos negociando. E a suba non sería de golpe, como dicimos, gradual, entre o 25 e o 28. Os sindicatos acollen con reservas a última proposta do Goberno, a suba dun 11% entre 2025 e 2028. Non se concreta a distribución por anos, pero onde o Ministerio manteñen que as porcentaxes non poden superar o 4% entre 2025 e 2026. Ese 4% de reparto entre los 2 años sigue siendo absolutamente insuficiente porque condena una vez más a los empleados públicos a seguir perdiendo poder adquisitivo. CESIF pon nese 4% a liña vermella e consideran que o Goberno aínda ten flexibilidade. E de mantelo, pese a suba do 11%, non descartan movilizacións. Dende a UGT sinalan que están moi preto de chegar a un acordo e o Goberno expón que non hai un plan B, polo que lles pide ás organizacións sindicais que falen coas súas organizacións para decidir unha resposta conxunta. As partes volverán reunirse o vindeiro luns. Españoles, Franco ha muerto. Palabras de Carlos Arias Navarro tal día como hoxe, pero fai 50 anos. Abríase un momento histórico, unha etapa na que Galicia cambiou moito. Nunha comunidade moi rural, con moitísimas carencias en infraestructuras, os avances que nos deixa a etapa democrática. Españoles, Franco ha muerto. Era un 20 de novembro de 1975. Galicia poñía rumbo xunto co resto do país cara a unha nova época. É un mundo moi rural, non tan tecnificado como hoxe, si que era puxanza. Non sei, a mellor é unha impresión miña a posteriori, pero vía que había como que aquilo iba para arriba, que se miraba como unha situación de eso, cando naquele momento como que empezaba como un mundo novo. Un país de liberdades que aínda tardaría 2 anos en ser unha realidade, unha etapa da transición en que o xefe do Estado, o rei Xoán Carlos I, tivo un papel clave. A exaltar ahora el esfuerzo que nos permitió llegar a esta meta. Se respostas ao referéndum, votas a democracia. Galiza agarda a túa resposta. A consulta de 1976 foi o primeiro paso, logo chegou a Constitución, o Estatuto de Autonomía de Galicia, un paso decisivo pro desenvolvemento da nosa comunidade, dunha sociedade rural moi nova con salarios que rondaban as 20.000 pesetas, o gran desenvolvemento tecnolóxico de hoxe e os novos dereitos sociais. Eu creo que se avanzou nunha culturización democrática da sociedade galega no seu conxunto dun xeito notable. Así me pode cantar a feminización do traballo e a incorporación das mulleres a moitos ámbitos. Eu creo que foi socialmente un dos grandes ámbitos. Medio século de cambios, un tempo en que os medios públicos de Galicia souberon xogar un papel fundamental. E
E está dando moito que falar o vídeo que lanzou o Partido Socialista polo aniversario da morte de Franco. O protagonismo é para Pedro Sánchez, Zapatero, Almunia ou Rubalcaba. Apenas hai 2 segundos para Felipe González, moi crítico coa dirección actual dos socialistas. O vídeo remata cunha imaxe de Sánchez coas vicepresidentas Díaz, Aeguesen e Montero. Galicia pide información das persoas que se viron afectadas polos fallos das pulseiras antimaltrato. As explicacións da ministra de Igualdade non convencen á Xunta e o BNG exixe que a xestión destes dispositivos volva ás mans públicas. O Goberno quere darlle carpetazo á polémica polos fallos das pulseiras antimaltrato. Insiste en pedirlle tranquilidade ás vítimas. Lo que no falla es el sistema. Eso nos garantiza que las víctimas están protegidas. Pero o tempo recoñece que poden seguir producíndose erros. La tecnología puede fallar y eso no podemos evitarlo. Xa están redactadas as bases para o novo contrato previsto para maio, unha nova licitación con novas exixencias. Pero para o BNG o camiño non é correcto. Reclaman celeridade na auditoría e exixen unha xestión pública para este servizo. Reforzar o sistema público, as pulseiras antimaltrato teñen que pasar a xestión pública. Os socialistas galegos denuncian que esta polémica é totalmente artificial e miran o PP. Se está intentando instrumentalizar as víctimas para facer política e iso é unha total irresponsabilidade. Desde a Xunta, a conselleira de Política Social ven de enviarlle unha carta ao Ministerio de Igualdade reclamando os detalles das persoas que se viron afectadas por eses fallos. A Xunta de Galicia está recibindo información directamente por parte das vítimas cando nos chaman e nos alertan que na súa pulseira aparece unha comunicación non dispoñible. Fabiola García verbaliza a preocupación das vítimas e reclama unha solución definitiva ao problema. Francia decláralles a guerra aos produtos baratos chineses cun imposto de 2 euros aos paquetes de fora da Unión. María Calvo. Sí, na práctica a medida é contra o mercado chinés porque 9 de cada 10 paquetes que entran en Europa proceden do xigante asiático. No Elíseo propoñen que cada paquete de menos de 150 euros pague, como dis, 2 euros de impostos. Para que entre en vigor, iso sí, aínda ten que dar o visto bo a Asamblea Nacional a unha medida que se suma a xa aprobadas aquí en Bruxelas para todos os Estados membros da Unión. A máis importante precisamente a recuperación de aranceis para ese tipo de produtos baratos chineses despois de 40 anos de libre entrada. E atención a unha sentenza que podería cambiar a publicidade que nos aparece nas redes sociais, que parece feita a carta. Todo despois dunha sanción de 500 millóns de euros a Meta, que é a propietaria de Facebook e tamén de Instagram, por usar datos privados dos seus usuarios para saber que produtos lles poden interesar e facer publicidade personalizada. A Xustiza resolve que iso é competencia desleal. A mobilidade urbana está cambiando con novos modelos de transporte público. Os taxistas piden máis control das empresas que ofrecen os servizos de transporte con conductor, como as coñecidas como VTC, mentres Uber, Cabify ou Bolt buscan o seu lugar nas cidades galegas. Adoitan ser recoñecibles. Neste caso, a marca optou polo verde vistoso, unha cor que cunha frota de 25 coches eléctricos é cada vez máis visible na cidade da Coruña. Operan desde o pasado mes de setembro pola cidade e cun radio que chega ata Ferrol e Santiago para solicitar e pagar o servizo a través da aplicación no teléfono móvil. Pues ya acaba de entrar en un servicio, acabo de aceptarlo también y a recogerlo. Sí. Vale, acompañamos. Vamos. Una aplicación sencilla, entrar, registrarse y nada, elegir. Por ejemplo, un día como hoy que empieza a llover y no para de sonar aquí la aplicación. Que la gente sale de fiesta, sale para pasar un buen rato fuera y también hay alta demanda, por ejemplo, sábado de noche. 24 horas, que es todo el día, y toda la semana, en plan 7x7, 24 horas. Cada día en plan aumenta la demanda de lo que veo. Con los coches verdes en la ciudad hay gente curiosa, en plan que quiere saber qué es. Los conozco, pero yo no
de momento no me coincidió. Gracias por informarme porque no tenía ni idea. Y las conocía, pero no sabía que operaban aquí en Coruña. Me agrada mucho la verdad porque tienen la aplicación esta que ya la pides. Sí, monté unha vez nel. Están permanentemente circulando, por iso podemos escoller o que máis nos conveña en tempo de recollida e prezo. A nosa carreira chegou á súa fin. Toca recoller o pasaxeiro e cumprir co servizo. E Augas de Galicia vai reparar a presa de Eiras despois de detectar fallos que poden comprometer o subministro na cidade de Vigo. A decisión toma despois de comunicarlle á concesionaria viguesa Aqualia que a situación vai a peor, que os técnicos detectaron fugas de auga. Os traballos custarán 2 millóns de euros e esta presa dá servizo a 400.000 persoas. Imos solucionar o problema e despois veremos quen se fai cargo ou non deste custo que ademais de acometerse a obra de maneira urxente tamén teño que adiantar que non se trata de 48 horas nin de 4 semanas, sino que vai máis alá. Os promotores inmobiliarios que fan vivendas protexidas van ter máis axudas en Galicia. A conselleira de Vivenda agarda chegar a 4.000 novas infraestructuras esta legislatura. Temos que estar todos no mismo barco, se me permite esa expresión, todas as administracións, tanto por suposto a Xunta de Galicia como os concellos como o Estado, e incentivar o sector, conveniar co sector, impulsar esa construción. Teño que dicir que a resposta dos concellos en Galicia é excepcional, son moitos os concellos que nos están a ceder solo, estamos a construir vivenda en esos solos cedidos. E o BNG vai pedir no Parlamento que se impulse a construción en madeira e que se incorpore nas obras públicas a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Ana Pontón reclama que se manteña de xeito indefinido tamén a moratoria na plantación do eucalipto. Creemos que un primeiro paso é a aplicación dunha moratoria indefinida na plantación de eucalipto que nos permita apostar por un novo modelo no que apostemos por un monte multifuncional, por un monte en mosaico, onde haxa tamén un deseño no que apostemos por madeiras de calidade. Se saíron durante esta mañá á rúa, seguramente notaron que os termómetros descenderon sensiblemente. Aquí, por exemplo, en Lugo non se van superar hoxe os 9 graus de temperatura. O motivo é unha masa de aire polar que xa penetrou na Península Ibérica. Nuns minutos contámoslles ata cando nos van a acompañar estas temperaturas. Chegou o frío e que mellor que un caldo galego para quentar o corpo, pero ollo porque o rei das nosas mesas tamén lle saen competidores. Sopas internacionais que pouco a pouco van gañando os nosos estómagos. Vémolo de seguido neste telexornal. Os que viaxan en tren entre Vigo, Ourense e Ponferrada ou Barcelona saben o ben, porque levan dende o sábado facendo un treito en bus. Pois debeuse o descarrilamento dun tren de mercadorías nas neves. Xa está ali un guindastre de grandes dimensións, Sabela, para iniciar os traballos e levantar eses vagóns. Agora, por que mediodía non están traballando, Marta, pero sí que vemos ese guindastre. A idea é retirar os vagóns que descarrilaron literalmente e a cabeza tractora tamén dese convoi que incluía 17 vagóns que levaban mercadoría, bobinas de aceiro. O acceso a esta parte, estamos nas neves na provincia de Pontevedra, como vedes estamos nunha ponte, é bastante complicado. Ademais tamén a tarefa de retirada é difícil polo delicado da mercadoría que transportaban eses vagóns, bobinas de aceiro envoltas. Imos ver como é exactamente ese envoltorio. O que ven na imaxe de color laranxa son eses envoltorios desas bobinas de aceiro. É un envoltorio bastante delicado porque se rompe, poden abrirse esas bobinas e retiralas sería moito máis complicado. Ademais son moi pesadas. O vagón máis o peso das bobinas do seu interior pode superar os 80.000 kilos, as 80 toneladas, rondarían entre as 50 e as 100 toneladas. As tarefas de retirado deste convoi, deste tren de mercadorías que rescaleou o sábado, comezaron o martes e agora do que se trata de facer unha obra que nos din é derripado da catenaria, que é facer un desvío provisional desa catenaria e tratar de retirar os vagóns do convoi que aínda quedan agora mesmo obstaculizando esta vía e que están producindo incidencias e a cancelación de varios trens de media distancia entre Guixar, Vigo e Ourense, tamén entre Vigo
e Ponferrada e Vigo-Barcelona, tamén ese tren de longa distancia que non discorre diariamente, pero sí que tivo que ser tamén alterado e algúns deses viaxeiros van parte dese treito en autocar. Primeiro é retirar por completo estes vagóns que aínda están obstaculizando a vía. Despois, desde a empresa de infraestructuras terán que avaliar os danos reais que se están producindo e que aparentemente se ven na viaxa e a continuación tratar de reparar este treito para que a circulación volva a reanudarse e facerse con normalidade. En Cádiz houbo unha despregadura de emerxencias impresionante para facerlle fronte a un tsunami. Foi un simulacro para saber como hai que reaccionar ante un maremoto que tivese a capacidade de destrucción como a que tivo o de Lisboa alo polo 1755. Todo empezou co envío dunha mensaxe SMS de alerta e co desaloxo das zonas máis vulnerables. En total, este simulacro mobilizou unhas 20.000 persoas para que se fagan unha idea. En Abegondo non se dan explicado que lles puido pasar a unha nai e a súa filla, que apareceron na súa vivenda, a filla morta, a carón da súa nai, que estaba inconsciente, que a trasladaron ao hospital, pero ali faleceu pouco despois. Reyes. Si, a anciá de 87 anos xa atoparan onte os servizos sanitarios con síntomas de desfalecemento a carón da súa filla de 50 anos xa falecida no cuarto onde ambas as dúas dormían. E esta mañá transcendeu que esta muller, a de 87 anos, faleceu no hospital. Polo momento, continúan abertas todas as liñas de investigación e estáse á espera de coñecer o resultado da autopsia para poder determinar as causas deste tráxico suceso que causou unha gran sorpresa aquí entre os veciños deste lugar da Peneda en Abegondo. Sorpresa e conmoción neste lugar da Peneda en Abegondo. Mucho, porque ahí vivía la señora mayor, pero estaba muy bien, que estaba siempre ahí en la huerta y tal, y una hija, parece ser que trabaja en Coruña. Compraron ahí la casa hace poco y bueno, claro que está uno medio fastidiado. Este veciño foi un dos que onte á tarde houve a ambulancia, bombeiros e Garda Civil diante da casa das vítimas e achegou a ver que pasaba. Yo pregunté lo que pasaba y tal, y había un chico que creo que dijo que era sobrino de ellas, y yo tampoco quería molestar. Y sí, un bombero creo que me dijo que había una fallecida y una señora mayor que estaba inconsciente. Y es que no sé más. Así as descubriron os servizos sanitarios no cuarto onde dormían as dúas mulleres. A falecida, de 50 anos, non presentaba sinais de violencia. A súa nai, de 87, atopárona con síntomas de desfalecemento. Trasladárona ao chuaque inconsciente e ali faleceu pouco despois. Agora, a Garda Civil investiga este tráxico suceso. Polo momento, están abertas todas as liñas de investigación e agárdase polo resultado da autopsia para poder esclarecer que foi o que pasou no interior desta vivenda. E medra a violencia machista nas redes. Para loitar contra ela, aquí en Galicia tramítase unha lei que obrigará a borrar o material subido á rede que se utilizara para facer dano ás vítimas. Dende a perspectiva dos xornalistas que abordamos este tipo de problemáticas, a Asociación de Periodistas de Galicia realiza hoxe un debate para sacar conclusións e abordar a materia. Unha das medidas pioneiras en ese sentido, que é a primeira vez que se fai en España, é que por primeira vez a Xunta de Galicia vai se ocupar de forma gratuita do borrado da pegada digital. Precisamente en ese sentido que creo que o que máis perxudica moitas veces as víctimas é esa huella digital que está pululando pola red e ademais incluso en plataformas a veces pornográficas. A Monforte chegaron os 5 primeiros menores inmigrantes que o Goberno repartiu entre as autonomías. O centro especializado que hai ali ten capacidade para acoller 80 dos 317 menores que o Executivo quere enviar a Galicia. Lle reclamamos ao Goberno de España que protexa a todos os adolescentes, pero tamén que nos dé financiación ás comunidades autónomas para facer esta acollida o mellor posible. En Carballo están mellorando os accesos á vila. O Goberno galego e o Concello acaban de asinar un convenio para humanizar un treito desa vila. Haberá máis zonas verdes e regularán aparcadoiros. A obra custará 2 millóns de euros. Pois quedamos en facer todo o posible para que
as dúas actuacións moi importantes, casi 50 millóns de euros entre as dúas actuacións, estean acompasadas en execución e os estamos rematando o ano 2025, cando remate o ano 2028, sexan dúas realidades que se engadan ao que hoxe facemos. Se ti non tes a vivenda aillada, o que vai pasar é que aproximadamente 2 horas, se ti non tes a calefacción posta, pois en un par de horas vaiche baixar desos 20 a uns 15. Unha caldeira limpia, unha caldeira sucia, falamos de máis ou menos un 30% de aforro. Pasar as revisións da caldeira, purgar os radiadores se o necesitan e ter un bo illamento son algunhas das claves para manter a temperatura agradable nestes días de frío e para evitar que a factura se dispare. Nos minutos escoitamos os consellos dos expertos. Hai non moito soaría ciencia ficción, pero hoxe xa é real. Varias empresas fabrican robots capacitados para facer todo tipo de tarefas. Chegarán as máquinas a substituir a maioría dos traballadores? Pois hai expertos que aseguran que incluso os oficios manuais, por exemplo, un fontaneiro ou un electricista, poden acabar desaparecendo, Carlos. Hai moito traballo e realmente poucos para facelo, por iso profesións como as que se realizan nesta obra, fontanería, electricidade, agora mesmo están entre as máis demandadas e os especialistas din que de cara ao futuro aínda estarán máis cotizadas. De momento, Manuel non para de dicir que non. A súa pequena empresa non pode atender máis encargos. A de Francisco, electricista, tampouco. Nos levamos máis de ano e medio rechazando moito traballo por non poder atendelo. De feito, me ten chamado de outras constructoras e teño que dicirlle que non, porque non teño personal suficiente para atendelos. Así que, de momento, fontaneiros e electricistas son dos oficios máis demandados. De momento, buscados e ben pagados. No sé si para ser millonario no, pero para trabajar y tener un trabajo y un futuro en la vida, seguro. Segurísimo. A xente nova lle están rompendo moito a cabeza con novas tecnologías, moito traballo de despacho, de estar sentado diante dun ordenador, pero a nosa profesión, o noso oficio, necesita de xente en obra. Hai cousas que non se poden facer a través do ordenador. Pero xa hai robots que o poderían facer. Estos son imaxes reais, prototipos de traballadores manuais. Nos próximos 2-3 anos, pode que incluso antes, temos unha nova oleada de robots humanoides que se están a desenvolver, especialmente en China, pero tamén en Occidente, que además son robots que aprenden coa interacción co mundo real. Xa están en produción, xa os temos, por exemplo, Figure e outra empresa que teñen un protocolo de comunicación chamado Helix, se comunican entre eles. Estos robots xa existen, non é ciencia ficción. Que non cansan, nin cobran, nin reclaman dereitos laborais. E ollo, xa están en marcha. Seguro que notaron xa a chegada do frío e vai ir a máis, prepárense. 9 provincias españolas están nestes momentos en alerta por nevaradas. As máis copiosas na Cordilleira Cantábrica e nos Pirineos. Na veciña Asturias, en León e en Cantabria, está activada unha alerta de nivel laranxa por acumulación de neve que pode chegar aos 30 centímetros. O motivo desta baixada de temperaturas é unha masa de frío polar que podemos ver nesta pantalla, esta marcada en cor azul, e xa ven que se vai desprazando cara abaixo, entrando dende o norte por toda a península. Arestora xa cobre boa parte de España, por suposto, Galicia por completo. Se aquí non neva é porque o ceo está despexado. O frío polar vaise despedindo a partir de mañá, pero entre mentres toca abrigarse. En Lugo, Xoel, non se espera que pasedes dos 10 graus. Bueno, dime que non temos a Xoel preparado, temos esa imaxe que si se corresponde co Cebreiro, en Lugo. A ver, quería eu darlle paso antes a Xoel, o noso compañeiro, que está pendente do frío, de se fai falta ou non o abrigo. Xoel.
Sí que fai falta, Marta. De feito, aquí en Lugo non superamos agora mesmo os 9 graus de temperatura e iso é sobre todo porque o vento tamén as precipitacións están facendo presenza aquí e fan que esa sensación térmica baixe ata alrededor dos 6 graus. Unha situación moi similar á vivida en moitos outros puntos do interior da nosa comunidade. Hoxe, por exemplo, chegaronse a registrar 4 graus negativos en Cabeza de Manzaneda ou en Aveiga, na provincia de Ourense. Todo isto é provocado por esa masa de aire polar que previsiblemente nos vai acompañar tamén durante a xornada de mañá. A partir do sábado, a partir desta fin de semana, entraría unha nova masa de aire atlántico máis cálida que fará que suban as temperaturas e tamén a cota de neve. Hoxe esa cota sitúase entre os 900 e os 1100 metros, pero podería baixar ata os 800. Unha masa de aire de orixe ártica é a responsable deste frío que vive Galicia. O termómetro marca temperaturas baixo cero e así seguirá todo o día nas zonas máis altas das provincias de Lugo e Ourense. En Manzaneda estaban a menos 3 graus a media mañá e aínda se espera un descenso dun grau nesta xornada. A mínima do país registraron na comarca de Valdeorras, no concello da Veiga, con 4,4 graus negativos. Temos que empezar a encender o lume, que xa fai fresquiño nos pueblos, ainda máis frío que aquí abaixo. Sí, máis frío que el año pasado, sí, para esta fecha de otoño. Estábamos no verano do San Martín, o San Martín xa pasou e agora ten que vir o frío. O frío fai nos falta, sí, exacto, e para as matanzas que nos van vir agora pronto tamén, entonces sí que se agradece. Con temperaturas por baixo de 10 graus e con xeadas, en moitos puntos do interior, todas as pezas de abrigo son necesarias para sair á rúa. Levo chaqueta e a zamarra de baixo. Yo puse ayer camiseta por primera vez. Y ya ve como vengo abrigada. Y no puse los guantes porque no los encontré. Xa tiñamos ganas de que non viniera. A poñer as cazadoras, lucir os abrigos. Hai no que levar, hai que andar abrigado un pouquiño e xa está. A chuvia cae en forma de neve por riba dos 800 metros. Nos Ancares e no Cebreiro xa viron as primeiras folerpas, pero de momento non haberá moita acumulación de neve. Eu fixo frío, que estaba, cando me fun a cama estábamos adobrados e algo, non? Xa se notan as heladas. Non se agarda melloría ata o sábado, cando as temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso que virá acompañado de chuvia en toda Galicia. Se ata o de agora puidemos ir demorando o acendido da calefacción, pois agora con este frío xa toca sí ou sí. Como sempre, xorde o medo a factura que haberá por pagar por estar quentes. De balde non vai ser, eso xa o sabemos, pero sempre é importante seguir as recomendacións que nos dan os profesionais para tentar abaratala. Chega o frío e con ela teima por manter a casa quente sen que sexa unha ruína. Ventilar non máis de 15 minutos, purgar os radiadores para que quenten mellor e máis rápido e manter temperaturas por baixo dos 21 graus son consellos útiles para reducir a factura da calefacción. O que nunca se debe facer é aforrar no mantemento. Un mantenimiento sempre vai ser aforro. Poñer a punto cada ano a caldeira significa gañar en seguridade e aforrar ata un 30% en enerxía. O queimar mal tarda moito máis en quentar, a eficiencia é moi mala, entón o gasto é o doble. Se o que queimamos en leña os mantementos son igual de necesarios, aconséllanse cada 2 anos. Vai tirar moito mellor e vai dar moito máis calor. Co fume non colles os tropiezos no ollín. Aforrar en climatización non significa pasar frío, senón evitar que a calor que xeramos escape. E niso, o illamento xoga un papel determinante. Ao final, se ti des a vivenda aislada, podes conseguir máis dun 50% do ahorro energético solo aislando que ven sendo fachada e cubiertas. Si ti lle sumas a isto as ventanas, podemos alcanzar un porcentaje ainda maior. Non todas as estancias da vivenda necesitan estar igual de quentes. Instalar termostatos individuais axuda a reducir a factura. Tamén baixar a temperatura durante a noite. Nos pola noite recomendamos baixar o termostato 17, 18 para que non se arranca, solamente mantenga esa temperatura e non estar dormindo coa calefacción encendida. E de día toca subir persianas para deixar que os rayos do sol quenten a casa. Con este frío o corpo pide comer quente. Aquí somos de caldo de grelos, pero hoxe imos abrir o pote ao mundo, porque nas nosas cidades tamén atopamos diversidade de sopas que cruzaron continentes para facerse oco nas nosas cociñas. Se preguntamos que é o mellor para facerlle fronte ao frío, El caldo galego. El caldo sempre, aquí non hai discusión. pero ollo, porque o rei das nosas mesas lle están saindo competidores. En mi local tenemos dos sopas muy típicas que a la gente que le gusta mucho. Una sopa es esta, que lleva carne, puede ser de cerdo o de ternera. Y también tenemos esta opción, es de langostino, ambos picantes.
Sopas que chegan de fora, como este ramen. Con unos fideos, produtos da nosa terra, pois pok choy, tamén ten alga, ovo. Ou estoutra sopa peruana que din que cada vez ten máis adeptos. Nosotros con los pescados que ya tenemos madurados los pasamos ligeramente por la brasa y luego le añadimos verduras. E que moitas veces tamén botan mandonoso. Nos na nosa carta tamén contamos con un plato especial sen gluten para os que non poden tomalo e demais. Temos tamén xunto con repolo de Coristanco, galego. Non se trata de substituir nada, é máis ben que Galicia, como o noso inverno, tamén pide variedade. Distintas sopas, distintas culturas e, por suposto, diferentes ingredientes, o que podería levarnos a pensar que moitas destas sopas ata compiten coa nosa tradición, pero non é así, xa que cada unha delas cumpre coa súa misión que é a de quentar o noso corpo. Bo proveito. Retomamos a noticia do día, esa condena a 2 anos de inhabilitación pro fiscal xeral do Estado. O Tribunal Supremo declarou culpable de revelación de datos confidenciais de Alberto González Amador, a parella da presidenta de Madrid Isabel Díaz Ayuso. Ademais desa inhabilitación, Álvaro García Ortiz vai ter que indemnizar con 10.000 euros á vítima e pagar unha multa de 7.200 euros á Administración de Xustiza. É a primeira vez en democracia que condenan un fiscal xeral do Estado. E xa se están producindo as primeiras reaccións a esta decisión do tribunal. O Partido Popular reclama a dimisión do presidente do Goberno. Alberto Núñez Feijóo ten previsto ler unha declaración institucional dentro duns minutos. Dende o Goberno, Pedro Sánchez, dende o seu Goberno, informan de que van iniciar o proceso para nomear un novo fiscal xeral do Estado. Din que respectan o fallo do Supremo, malia non compartilo. Cambiemos de relato. Aquí, o que aquí en Galicia sería unha bendición, pois no Reino Unido está sendo todo un problema para as autoridades. Fíxense, as augas do sur do país están se enchendo de polvo e os pescadores denuncian perdas moi importantes. María, por qué? Uns polvos que non son especialmente apreciados e consumidos aquí no Reino Unido, a diferenza do Mediterráneo, porque segundo nos contan algúns peixeiros, as súas características non o fan moi apetecibles. Son duros, necesitan máis tempo de cocción e darlle golpes para que queden tenros. Unha historia que aos galegos sonanos bastante familiar. Tampouco están moi contentos con esta abundancia os mariscadores, porque dende esta chegada masiva de polvo, as trampas para crustáceos e mariscos chegan prácticamente baleiras a porto. E para que se fagan unha idea, entre xaneiro e xullo deste ano descargáronse 1.200 toneladas de polvo, 9 veces máis que no mesmo período en 2023. Falamos dunha actividade que parece cousa do pasado, pero que se está poñendo cada vez máis de moda, a de coser e confeccionar as propias pezas de roupa. Para algúns non é só algo práctico, case é unha terapia. Entre puntada e puntada teceron fíos de amizade. Xa non é solamente o vir a costura, é o estar aquí socializando, o ir a tomar un café xuntas, o ir a comprarte las xuntas. Somos todas de distintas idades, somos todas de distintas profesións e iso enriquece moito e estamos encantadas. Eu chego a perder a noción do cambio intergeneracional que temos. Vemos de ámbitos diferentes, pero facemos unha piña, a verdade que, bueno, aproveitamos o tempo e o pasamos moi ben. Porque eu nunca fixe nada de costura, pero bueno, por socializar. Arranxar un baixo, colocar unha cremalleira ou coser un abrigo pode converterse en terapia. Costuroterapia é un psicólogo, un estar aquí todos xuntos e ao final sacarlle partido. Estoy contenta y hizo yo aparte de arriba la camiseta y el pantalón. Confeccionar ropa, como por ejemplo la chaqueta que llevo y te satisface cuando acabas, estás deseando verte la puesta y al final estás concentrada haciendo algo que te gusta, desconectando del resto, sí, de otras cosas. De feito, é unha actividade que me carga tanto a pila e chego a cambiar turnos para poder vir porque son a miña vitamina da semana. Creatividade, autoestima e saúde mental, a costura, medicina sen efectos adversos. Cada vez vivimos máis, de feito,
A esperanza de vida acaba de marcar un novo récord en Galicia. Alcanza por primeira vez os 84 anos de media. Toda unha boa noticia. Regresamos agora en directo ás Neves. Ali xa lles contábamos ao longo deste telexornal Mediodía que se están facendo os traballos para retirar os vagóns do tren que descarrilou o pasado sábado e que ten unha incidencia directa sobre o transporte por ferrocarril de moitos usuarios que están pendentes a vela precisamente de que avancen eses traballos que o Adif xa adiantou que van ser laboriosos. Hai movimento? Que tal, Marta? Moi boas. A esta hora non hai movimento aínda, entendemos que é porque é o mediodía e hora de comer, pero sí que está aquí este guindastre de grandes dimensións porque hai que retirar vagóns e o material que levaban dentro, que pesan cada un deles ao redor de 80 ata 100 toneladas poderían pesar. Imos ver de novo esta imaxe que dicimos en plano fixo porque agora mesmo non hai movimentos de traballo, pero nas últimas horas sí que foron retirados xa moitos deses 17 convois deste tren de mercadorías que descarrilaba este sábado aquí. Estamos nas Neves. De momento este descarrilamento afecta a 4 trens diarios de media distancia. Os trens afectados son os de Guixar Vigo con Ourense, tamén Vigo Ponferrada e a frecuencia entre Vigo e Barcelona, que tamén un treito os viaxeiros teñen que facelo en autobús. Poderíamos dicir que estamos prácticamente na última ou penúltima fase deste momento de retirada. A partir de aí, os técnicos terían que avaliar o estado no que quedou a infraestructura directamente a vía, porque vemos desde aquí que sí que hai afectación, lóxicamente, e tamén teñen que ver os motivos deste descarrilamento. De momento, iso, última fase desta retirada da locomotora e dos vagóns que descarrilaron.